As axencias de viaxes comezan a preparar a Semana Santa con pouco volume de reservas polo momento. Gran parte dos turistas prefiren agardar a última hora para facer as compras, coas illas españolas e Estambul como principais destinos. Semana Santa está á volta da esquina, o que supón un aumento de clientes nas axencias de viaxes. Aínda a 2 meses das festas, o fluxo de consumidores non é demasiado elevado, preferindo moitos deles os destinos comuns, as Illas Canarias e as Baleares. O centro de Europa, con cidades como Praga ou Viena, tamén causa sensación neste 2025, o igual que o norte de Italia. Os destinos sempre son os que teñan voos directos. Entonces, as islas sempre van a ter moita demanda. Este ano tamén as portuguesas, como pode ser Azores, que temos voo directo desde o Porto, Madeira tamén, estivemos vendendo bastante para a Semana Santa esas islas. Sí que é certo que estamos entrando aínda en marzo e a xente tampouco é tan previsora, aínda hai moitísima xente que compra moi encima da fecha. Vale. Despois os destinos que triunfaron pois son os que teñen voos directos. É dicir, Estambul este ano pois é o destino estrella, porque é un destinazo, e a maiores ten o voo directo desde Santiago. Tamén lle pasa o mesmo a Viena, que tamén ten voo directo desde Santiago, e despois hai un destino novo que sería os lagos do norte de Italia. Outro dos lugares de saída preferidos dos viaxeiros é Porto, ao contar cunha maior nómina de destinos directos. Despois desde o Porto, Eslovenia, como destino así novo, digamos, que outros anos non o tiñan con directo nin de Galicia nin de o Porto, e o que máis é as Islas Canarias, Baleares non tanto, pero Canarias ten moitísima demanda, eso sempre porque temos as low cost con bons precios, aínda sendo Semana Santa que é unha temporada extra, entonces eso sempre vai ter moita venta. Polo de agora en Viaxes Fontao o fluxo de clientes é o normal, xa que gran parte deles agarda ata o último momento para mercar os billetes. A Semana Santa suele ser unha fecha que se compra moi encima de fecha. Sí, así como o mellor as de verán pois é distinto, pero Semana Santa a xente espera o último momento. Non sei moi ben o motivo, porque ás veces pois despois non hai plazas ao destino que queres, é máis complicado, pero si suelen esperar bastante. Notamos que a venta é moi similar á de todos os anos, sempre esperamos o que che estou comentando, que encima de fecha, casi a última semana se está vendendo, pero bueno, máis ou menos como o ano pasado, igual, sí. Os intereses dos viaxeiros son do máis variado en Semana Santa. Aproximadamente a metade deles prefire descansar ao sol na praia, mentres que a outra metade opta polo turismo cultural. O tempo medio de estancia vai dende o xoves ata o domingo, collendo algúns viaxeiros de xoves a xoves. Por iso, Semana Santa sitúase como un dos períodos de maior éxito nas axencias de viaxes. Hai xente que sí que está buscando ese sol playita, pero tamén moita xente que está buscando viaxes máis culturales e conocer, sí. Hai un pouco de todo, 50-50, aí depende. Nos mitad e mitad, diríache casi. O normal de Semana Santa é que vendamos de xoves a domingo, ese é o máis habitual. Despois hai xente que ao mellor só quere alargar porque son as vacacións que vai a ter, e entonces fai pois toda a semana, de xoves a xoves, pero non é o máis habitual. O normal é de xoves a domingo. A ver, está claro que agosto sempre se vai a levar a palma, pero en Semana Santa hai moita xente que é a semana que ten para viaxar. Entonces tamén, sí, é unha temporada alta.